Boas noticias para os skaters de Pontevedra. A Corporación Municipal aprobou esta mañá no pleno a modificación do proxecto do skatepark, unha petición trasladada polos populares co obxectivo de adaptar as futuras instalacións á nova normativa de competición. Dende este grupo municipal exiximos ao señor Fernández, primeiro, que cumpra coas súas obrigas de concelleiro e que se reúna coa Asociación de Skate de Pontevedra, e segundo, que se inclúan no proxecto orixinal as modificacións respectivas ás guías de competición do máximo organismo de skateboarding nacional para poder ter un skatepark que sexa referencia e non gastar, por certo, moito máis do que se gastou Vigo nos dos skateparks que teñen, nunhas instalacións que se verán tremendamente limitadas. O Goberno municipal valorou positivamente a proposta dos populares. Sen embargo, o Partido Socialista pediu que fosen os técnicos municipais os que realizasen os cambios pertinentes no proxecto. Efectivamente, hai elementos que cambiaron dentro da normativa xeral da asociación e que creemos que é conveniente e acertado intentar que os servizos técnicos adapten ou estudien a posibilidade de adaptar o proxecto actual a esas modificacións. No pleno celebrado esta mañá, os populares pediron tamén o arranxo integral do Parque O Miradoiro de Monteporreiro, unha moción que non foi aprobada e que foi recibida así polo alcalde. Porque eso é facer demagoxia, sabe? Entón, a mí me molesta que a xente faga demagoxia, porque eu creo que a profesión política hai que reivindicala e hai que dignificala. E cando se fai demagoxia e se dicen mentiras, iso non é procedente. As críticas de Miguel Anxo Fernández Lores estenderonse tamén á moción do skatepark. O alcalde recordou que o Goberno municipal tiña xa un proxecto para situar estas instalacións preto da Ponte das Correntes e, sen embargo, foi o Ministerio de Fomento o que o paralizou.